Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Javier Vázquez Nodal, director territorial da provincia de Lugo, na Concellería de Xustiza, Deportes, Presidenza, Xustiza e Deportes. Moi bons días, Javier. Bo día. Bueno, primeiramente, dende a Federación Galega de Karate, gustaríamos agradecerche a túa presenza neste campeonato. Moitas gracias por invitar a Xunta de Galicia a este campeonato que xa é un auténtico referente non solamente a nivel autonómico, senón tamén diría eu que a nivel nacional. Sen dúbida, Javier, o prazer é noso. Bueno, gustaríame comezar a entrevista preguntándoche un pouquiño que opinas sobre esta primeira fase da Liga Galega de Karate. Bueno, a opinión é claramente moi positiva. Eu teño que destacar o gran traballo que está facendo a Federación Galega de Karate. Estaba falando co seu presidente fai un instante, me comentaba que hai casi 4.000 federados, o que pon de manifesto que o karate ten moito presente, sobre todo ten moito futuro aquí en Galicia. Tamén quero destacar que é un deporte que o practica tanto homes como mulleres, e penso que iso é algo moi importante porque é unha forma tamén, lóxicamente, de poñer en valor este deporte en todos os eidos, non solamente nos colectivos dos homes, senón tamén que afecte tamén as mulleres. Sen ninguna dúbida. Bueno, como ben comentabas, eses máis de 4.000 deportistas federados cada ano van en cifras crecentes, non? Cada vez temos máis federados, máis competidores, máis deportistas no noso deporte, que o karate, bueno, para nós é todo un orgullo. Cada ano esforzámonos para mellorar e implementar novas medidas de promoción do noso deporte, non? Como é esta Liga Galega, esta primeira fase desta tempada da Liga. E, bueno, esta liga é para promover o karate base, non? Que é como empezamos todos, e antes de ser grandes competidores sempre hai que comezar por algún lugar, non? Así que esta é a nosa filosofía da liga. Sen lugar a dúbidas, o karate goza na nosa comunidade dunha gran saúde. Hoxe mesmo hai aquí en Lugo 639 persoas que viñeron e se desplazaron de todos os puntos de Galicia para practicar este deporte que promove, por outra banda, principios e valores que son fundamentais: o traballo, o esforzo, o compañerismo. É algo que, lóxicamente, os máis novos deben de tomar moi boa nota, porque lles vai a servir para o seu futuro, tanto a nivel profesional como tamén a nivel persoal. Sen dúbida. Ao final, o máis importante dun deporte non son os premios, non é gañar. O máis importante son os valores que transmite, sobre todo disfrutalo e pasalo ben, non? E ademais, se temos esta igualdade de condicións, como ben comentamos antes no karate, entre homes e mulleres, que, as mulleres superan o 40% dos nosos competidores, dos nosos federados. Polo cal, un deporte super igualado, ambos compiten co mesmo tempo de combate, as mesmas puntuacións nas catas, polo que, podemos estar orgullosos. Por suposto, iso é fundamental para facer unha sociedade máis xusta, onde tanto as mulleres como os homes podan participar en todos os eidos da vida social, económica e tamén política. E no ámbito do deporte, sin dúbida, as mulleres nos últimos tempos están facendo un traballo excepcional. Hai que contar, lóxicamente, co traballo que están facendo as federacións, e hai que dicir que, efectivamente, as mulleres cada vez participan máis en todo o eido deportivo, e o karate é un claro exemplo delo. Totalmente de acordo, Javier. E, xa por outra banda, aproveitando que nos encontramos de novo en Lugo, na última vez estivemos en febreiro no campeonato de chantada, hoxe estamos aquí en Lugo Centro. Gustaríame preguntarche un poquinho que lugares lle recomendarías ti visitar aos nosos competidores e a todas as súas familias, xa que estamos aquí noutra parte de Lugo, que de seguro que ten moitísimas cousas para visitar. Lugo é unha cidade excepcional. Lóxicamente, eu lle recomendaría a todas as persoas que nos están vendo que vayan ao casco histórico, que visiten a nosa muralla, que visiten a catedral, e, nunha palabra, visitar todos os rincóns e todas as rúas da nosa cidade é unha experiencia única. Polo tanto, eu animo a todas as persoas que veñen a Lugo a dar un paseo por a nosa cidade, tamén polo río Miño, tamén por os diferentes parques e xardíns que temos na nosa cidade, que teño que dicir que é unha cidade, se me permites, maravillosa para vivir e tamén para visitar. Totalmente de acordo, nos encantados de vir aquí un ano máis, esperamos voltar para o seguinte tamén. De seguro que tamén os nosos competidores e as súas familias voltarán a visitalo, aínda que non teñamos campeonato. Así que, Javier, para nós sempre un placer
bueno, gustaríame tamén agradecerche de novo a tua presenza hoxe aquí. Bueno, que esperamos vernos na próxima, unha vez máis. Por suposto, eu estarei encantado. Simplemente para rematar, sinalar que dende a Xunta de Galicia apoiamos e seguiremos apoiando a Federación Galega de Karate. A directiva da Federación está facendo un traballo excepcional e pareceme de xustiza recoñecer este gran traballo. Estou convencido de que pronto pasarán desos 4.000 federados e nos aproximaremos, quen sabe, xa mellor os 5.000. Seguro que sí, esperamos que sí. Moitísimas grazas, Javier, por a túa entrevista e vémonos na próxima. Grazas polo vosso apoio. Moitas grazas a todos.